Bueno, con esta actividade empezamos a retomar as actividades do Ateneo Atlántico. A pandemia deixounos a todos un pouco apartados e o Ateneo tamén quedou apartado. Entón vamos a ver se entre este mes e o que ven empezamos a facer actividades xa con un pouco de normalidade. E nunha das cousas que fixemos na pandemia foi arrancar como unha historia da cidade. Tuvemos sesión virtual, unha cousa sobre a prehistoria e sobre a romanización de Vigo, e agora pois tócanos a época medieval, e a idea é seguir 3 meses abordando por varios especialistas como se foi forxando esta cidade na que estamos. Entón, decimos que respecto ao Ateneo, que non sei se todos xa son asociados ou asociadas, levamos a case 4 anos e agora, claro, nos costa un pouco volver a recuperar o pulso. Entón, esta é unha chamada que animedes aos amigos e ás amigas a que veñan as actividades do Ateneo, porque creo que é importante para a cidade ter un lugar de debate e de encontro, e entonces nos tempos en que estamos, pois creo que é necesario. Entón, se vemos que mantemos un nivel de atención e de asistencia aos actos, pois mellor para os que estamos intentando detrás artellar isto. E logo, como é tamén unha sociedade, unha asociación aberta, pois sabedes que tedes a vosa casa tamén, e se queredes algún ou algunha de vos participar activamente no Ateneo, pois seré sempre benvido ou benvida, e agradecemos a vosa colaboración. Neste Vigo medieval que hoxe vamos a tratar, temos 3 líneas para chegarnos ao Vigo medieval. Temos con nós a Mariña Arbor, que nos vai a falar da parte, por así decirlo, literaria, a Anselmo López Carrera, que nos vai a falar da parte histórica. Logo, non todo vai a ser falar, tamén temos música por parte de Alba Barreiro. Entón, creo que é un achegamento transversal á historia da cidade e con especialistas de primeiro orden. Entón, eu quero agradeceros a vosa presencia e a eles que teñan a generosidade de chegar un verres pola tarde a Vigo a contarnos un pouco o que foi o Vigo medieval. Entón, Mariña, que é a que está aquí ao meu carón, creo que desea, non, Mariña? Doutora en Filoloxía Románica, estuvo formándose por Padova, en Italia, e agora actualmente é profesora da Universidade de Santiago. Ten moitas publicacións en torno aos cancioneiros, sobre todo de axuda, e ao pergamiño Vindel, que vos sonará de telo aquí en Vigo. Cantos anos pesados xa do pergamiño? 5 anos xa? Sí. 4. Bueno, pois Mariña é unha especialista en cantigas e ten investigacións con todas as universidades de Italia, Portugal, Estados Unidos, Francia, Inglaterra, Hungría, Chequia, e tamén forma parte dun equipo da Universidade de Berkeley, California. Te interesa tanto as cantigas a toda esa xente? Sí. Bueno, mira o que non sabía. Logo temos con nós a Anselmo López Carrera. Anselmo, que eres de Vigo, non? Sí. De que barrio? De Márquez de Valladares. De Márquez de Valladares. O sea, natiches aquí ou non? Entón, Anselmo foi profesor de ensino medio, profesor de Historia Medieval e Paleografía na UNED, en Ourense, especialista tamén en todos os temas medievales, como o reino medieval, da historia de Galicia, e ten moitas publicacións e considerado o mellor especialista en historia medieval de Galicia. E logo temos aquí Alba Barreiro, que tamén é viguesa, que maravilla ter o artista local, os investigadores locales. Iniciase coa arpa celta con Rodrigo Romaní, el arpa de Pedales con Fermín Lantel, que está de ser franquista.
He traballado en concertos con Carlos Núñez, Son Deseo, Xavier Pía, Ángel Lorenzo. No 2020, aparte de ser a primeira actuación que ten despois de ser nai, pois tamén deu a luz este disco que se chama Eixos Cromáticos. Entón, estamos tamén de parabéns de ter a unha recién mamá e a unha recién pois que acaba de editar un disco de arpa, non? E entón, eu creo que, se vos parece ben, empezamos escoitando a Alba, que nos vai a decir unhas palabras, e logo, pois, xa vamos a escoitar primeiro ela para empezar un pouco de música, logo nos vai a falar Anselmo para viaxar á Edade Media, logo volve a tocar unhas pezas Alba e despois Mariña nos vai a meter no tema das cantigas. Entón, Alba, a ver, dinos que nos vas a tocar. Bueno, como ben dixo Anxo, son de Vigo, son artista tamén gracias a Vigo, porque foi gracias ao traballo que se fixo na Escola de Artes e Oficios, que, bueno, cando era pequena pinto os artistas que naceron ali, gracias a iso foi a miña profesión hoxe en día, o sea que bueno, un gran traballo tamén nesta cidade, non? Tamén, bueno, quero agradecer ao Ateneo traerme aquí, ademais, cun repertorio que non é moi habitual que teña a posibilidade de tocar, que ademais é unha obra de valor incalculable, como seguramente vos falará Mariña. Tocaremos 4 das 7 cantigas de Amigo de Martín Podas. Primeiro vos tocarei Ondas do Mar de Vigo, despois Mi Hermana Fremosa, e rematarei o acto con Mandarei Comigo e Cuantas Ardes a Mar. Curiosamente, é unha das pezas primeiras que aprendí na miña carreira, o sea que é un gusto estar aquí apresentando esta música. Así que, sen máis, vos empezarei coa primeira cantiga, Ondas do Mar de Vigo. Muy ben.
na presentación que te fixeches saber que se falou de Vigo na prehistoria e tal, porque desa maneira forramos bastante espazo e bastante tempo. Gústame empezar con esta cita de Manuel Murguía na obra publicada en finais do século XIX, é a descripción de Galicia, de Manuel Murguía, a descripción que fai de todo o país, de Galicia, das cidades, todo un percorrido, falando das características, e cando fala de Vigo, di ni máis ni menos que isto, non? É un pequeno burgo sin gente e sin historia. Ben, que a finais do século XIX Vigo fose un burgo apenas con xente, con pouca poboación e creíble, probablemente Murguía, que era un mundo observador, pues estaría falando do que veía e do que sabía. Era un Vigo pequeno, como se sabe, o crecimento de Vigo foi exponencial desde finais do século XIX e xustamente ao longo do século XX ata chegar a convertirse na maior cidade de Galicia. O que ignoraba Murguía era a historia de Vigo, por eso decía que era un burgo sin historia. Hoxe sabemos, daquela non se sabía, pero hoxe sí sabemos que Vigo tiña, desde logo, unha historia moi dilatada, que se remonta máis atrás do que probablemente sería a historia, ata a prehistoria. Todo ao redor da comarca de Vigo hai cantidade de restos, cantidade de pegadas de época prehistórica, desde mámoas neolíticas, os petróglifos e o propio castro. Lembro xa non sei en que ano que hubo unha magnífica exposición, eu creo que foi na... non sei en que museo de Vigo, unha exposición magnífica, supoño que moitos dos presentes asistirían a ela, en que se mostraba como era o Vigo en época romana e que afora do desenvolvemento de Vigo, precisamente a partir do castro. A historia é unha historia que se repite, desde un núcleo castreso, a poboación descende en época romana, instálase na beira do mar, e aí vai se desenvolvendo a base das actividades relacionados co comercio, coa pesca, cos intercambios, mesmo a moi longa distancia. Entón, o que hoxe si sabemos é que aquel Vigo romano, o Vicus Spatorum, hai outras hipótesis acerca do que podía ser Vigo, quedome coa lectio facilio, con máis fácil interpretación, que Vigo sería Vicus, lógicamente, e sabemos que era non só un núcleo que cada vez a arqueoloxía vai demostrando que era moito maior e moito máis importante do que se podía creer inicialmente, e desde logo moito máis do que naturalmente podía saber Murguía en aquel momento. Os descubrimentos arqueolóxicos pola zona do Areal, pola zona das inmediacións de Toralla, Mirambell, por ali, nos demostran efectivamente que era non só un núcleo poboacional relativamente importante e de feito aparece recollido como unha das mansios do itinerario antonino no século III, o sea, que existía, senón que ademais era Vigo xa daquela un núcleo industrial, o sea, que casi está no ADN da cidade, un núcleo industrial que creceu e se desenvolveu ao redor da conserva de peixe. En aqueles momentos, en época romana, a conserva de peixe implicaba ademais outra industria complementaria que sería a do sal, que se alguén non visitou a salina da zona de Real debe facelo, porque é unha perspectiva magnífica do que sería a Ría, do que sería Vigo naquele momento. Estas dúas industrias, a primaria, a extracción de sal, e a continuación a conserva do peixe en sal, que como se facía naquele momento, e este peixe conservado en sal destinábase a un comercio de longa distancia, é dicir, entraba no Mediterráneo e percorría outros lugares deficitarios en pesca do Imperio Romano. Isto permitiu que proliferase non só en Vigo, sino en toda a rede de Vigo e realmente en toda Galicia. Estas chamadas vilae, chamase vilae costeiras, hai as vilae agrarias destinadas á produción agraria a gran escala, pois estas eran de produción a gran escala de peixe en conserva, peixe salgado, conserva de peixe,
que había moitas, digo, en toda a ría de Vigo e en toda Galicia, ao longo e ancho de, digamos, ao longo de toda a costa. Ben, o que ocorre é que o fenómeno urbano en xeral en Europa, por lo menos na Europa romanizada, atravesa 2 ou 3 fases inclusive. A primeira fase é a fase da romanización. As cidades nacen, crecen e se desenvolven os núcleos urbanos, pois non só os núcleos catedralicios de Galicia, chamábase quivitas ou quivitates aos núcleos que tiñan catedral, era unha categoría. Os que non tiñan catedral, pois non pasaban de ser denominados vilas, ata bastante, ao longo prácticamente de toda a Edade Media. Por exemplo, Pontevedra, con ser un núcleo, quizás o máis importante que pudo haber na Edade Media en Galicia, Pontevedra nunca terá categoría oficial de cidade, sempre será denominada vila. Ben, en cambio Mondoñedo, por exemplo, sendo sempre unha poboación moi modesta, sí que era denominada cidade. Entón, hai unha primeira fase en que as cidades nacen e son as cidades da romanización. É o Vigo que se desdobra desde o Castro ata a zona costeira e medra desde o Areal, precisamente, ata aquí. Desde os primeiros momentos, este Vigo está dividido en 2 zonas, que son as 2 freguesías, ou as 2 parroquias, que se van a manter durante muitísimo tempo. Isto tampouco é algo excepcional en Vigo, sino que era relativamente normal, si non oficializado con 2 freguesías, si polo menos na práctica como 2 núcleos complementarios e separados. Por exemplo, en Pontevedra, por poñer o caso da cidade máis desenvolta da Galicia no momento, ou na Coruña, que sería outra, máis ou menos paralela a Pontevedra, durante a Baixa Edade Media serán os 2 grandes núcleos de exportación de peixe e de viño de Galicia, que eran os produtos que se exportaban. Na Coruña había, pois, o que hoxe se chama a Cidade Bella, que está encaramada na zona alta da Coruña, e logo estaba chamada Pescadería, os 2 barrios bastante ben diferenciados. En Pontevedra estaba a vila propiamente dita, que sempre solía ser o núcleo amurallado, o casco bello de Pontevedra, e logo estaba o barrio hoxe desaparecido prácticamente, o barrio pesquero, que era o barrio da Moureira. E aquí en Vigo tamén, vense desde o principio 2 barrios, un sería este, ao redor da igrexa de Santa María, e outro sería o barrio, saberemos, máis popular, de pescadores, que sería o que se forma ao redor da parroquia de Santiago de Vigo. Ben, a fase da urbanización romana, pois remata. Ben, esta fase da urbanización romana remata prácticamente a desaparición do Imperio Romano, pode se prolongar un pouquiño na época posterior aos principios da Edade Media, na época germánica, por exemplo, na época sueva, pero aí remata. E aí vai se producir en xeral en toda Europa da romanidade, en toda Europa Latina, porque na zona oriental de Europa iso non vai acontecer, polo contrario, se van manter os grandes núcleos urbanos, pero aquí as cidades prácticamente desaparecen. Desaparecen como núcleos físicos e desaparecen, ademais, como entidades de dereito. Non só desaparece a cidade como tal, e aí vai haber unha cantidad de ruínas e de zonas abandonadas, sino que tamén desaparecen as institucións urbanas, desaparecen os concellos. Por exemplo, serían os grandes representantes externos, oficiais xurídicos de existencia dunha cidade. Volverán a aparecer máis tarde. Por tanto, aí hai unha ruptura da que non hai recuperación. Cando séculos máis tarde reaparezan as cidades, no caso de Vigo é moi visible por un fenómeno que ahora mismo comentaré moi interesante, que está unido probablemente a esta cruz, a este resto desta cruz, que se atopou recentemente, pois cando reaparezan non son a continuación da cidade romana en ningún aspecto. Están esquecidos, por xeral, están esquecidas as institucións romanas e está esquecido o plano que pudo ter esta cidade tamén naquele momento. A cidade medieval superponse
como unha perda de memoria absoluta, superponse a cidade romana, esquecendo completamente o seu trazado. É dicir, se o plano romano era un plano ortogonal de rúas que se cruzaban en ángulos, por exemplo, que son tan exactos, naturalmente, que se cruzasen, vamos a poñer, en ángulos de 90 graus, pois cando se van formando as rúas medievais non siguen o mesmo trazado, sino que cruzan de unha maneira caprichosa todo eso que quedou xeralmente baixo terra ou quedou como restos de moreas de pedras, ruínas, que xa non teñen ninguna validez. No caso de Vigo, isto ofrece algo un fenómeno moi interesante, unha mostra moi interesante, que está relativamente relacionada con esta cruz. Ben, esta cruz retrotraese ao século VI ou VII, e nos mostra un tipo de cruz, unha cruz patada, con os extremos máis grandes que a parte central, son ser cruces gregas. Esta vese que un poquinho ten o brazo vertical un poquinho máis longo, pero é unha reconstrucción ideal. O que coñecemos é ese trozo áureo do que sería unha cruz que podía ser de brazos perfectamente iguais de tradición bizantina, que é unha tradición que vai usar moito no mundo suevo. Esta cruz atopouse na zona próxima, na zona do Areal, onde se supón que en algún momento debeu estar a primitiva igrexa que hoxe se chama de Santiago de Vigo, que na época tardo-romana e na época alto medieval non estaría dedicada a Santiago, naturalmente, sino que tería outra advocación, non sabemos cal, porque a advocación a Santiago é relativamente moderna, é dicir, falando en termos medievais, as advocacións a Santiago pois son xeralmente posteriores ao mellor a época que proliferan no século XI ou século XII. É dicir, que a Igrexa de Santiago de Vigo recibirá esa vocación no momento en que renaza a cidade, ou en que naza a cidade medieval, esquecida toda a anterior tradición. E é curioso que hai que pensar que no lugar onde apareceu esta cruz había unha igrexa, e máis, os restos da igrexa apareceron. Trataríase dun pequeno templo que, xeralmente, cando aparecen restos deste tipo artísticos e arqueolóxicos, sempre se pensa nos visigodos. En fin, iso é unha transposición da historia visigoda española, pero en Galicia non houve visigodos. En Galicia poderíamos situalo no século VI, por exemplo, que sería época sueva. No máis antigo documento que relaciona unha estrutura administrativa, vamos a decirlo así, eclesiástica administrativa, en época medieval, justamente no século VI, é o famoso documento chamado Parroquiales Suevum. No Parroquiales Suevum, o Parroquiales Suevum é unha relación moi simple, moi famoso, moi importante, pero se o vemos, a veces a primeira impresión é que nos decepciona, pois aproveitamos tanto falar do Parroquiales Suevum, que cando vemos o documento, pois é unha relación das sedes episcopais que hai no Reino Suevo de Galicia, que iba desde as cercanías de Lisboa, por exemplo, ata a organización iría a Asturias, iba máis alá, pero a zona que estaba realmente organizada era todo isto de por aquí, é dicir, a diócese máis oriental que había era Astorga, e a que había máis ao sur eran as dióceses de Coímbra, Lamego e Dania, en Portugal. É unha relación de todos estes centros episcopais que eran o corazón administrativo de Galicia no século VI, e en cada un destes centros episcopais cítanse as igrexas que había, se chaman parroquiais, pero non ten que ver exactamente con as parroquias de hoxe, todas estas igrexas que había, que serían os centros aos que irradiaba a autoridade que emanaba das dióceses. A verdade é que esta zona de Vigo dependería da diócese de Tui, e Vigo non aparece citado, o sea que debía ser un núcleo moi pequeno, pero tiña igrexa, porque os restos desta igrexa na zona de Santiago de Vigo,
Onde está hoxe a Igrexa de Santiago de Vigo, a parroquial, está un pouco trasladada, non estaba en principio ali, senón que a Igrexa inicial estaría máis cara a costa, máis cerca do areal. Ali atopouse esta cruz. Que quere dicir isto? Bueno, pues quere dicir que ali tiña que haber unha igrexa con unha vocación distinta. Aquelo, acabado o Imperio Romano, ou acabada a época sueva, a época post-romana, o século VI, que o romano desaparece no 5, nos alondámoslo a través do ritmo suevo do século VI, que sería, se se quere, unha prolongación da romanidade. Cando ese mundo se ven abaixo, cando as cidades, por motivos que agora non podemos entrar, as cidades romanas desaparecen e son abandonadas e se ruralizan, a sociedade ruralízase, vanse ao campo a vivir, van aparecendo os feudos, os castelos, que se sustituen ao mundo urbano, queda completamente esquecida. Aquela igrexa queda en ruínas, probablemente vai ser coberta pola terra, desaparece, e é máis, ali quedou esquecido un trozo de ouro dunha cruz, non sabemos o resto que sería dela, aí apareceu ese trociño que estamos vendo. Cando Vigo renaza e se volvan a establecer as dúas parroquias, a de Santa María e de Santiago, aquela que había aí xa non conserva o nome antigo, aquilo está esquecido. Se ali houve unha parroquia, esqueceuse. E vaise bautizar con un nome moderno, o nome de Santiago. Ali tiña que haber un nome moito, moito máis antigo, 600 anos máis antigo, que foi esquecido. Isto quere decir que, efectivamente, unha mostra moi boa de como o primeiro período urbano que pudo ter Vigo e que foi, pois, bastante espectacular, porque está que cada vez que se vai a proceder sobre todo na zona do areal, a abrir unha rúa, a facer unha excavación, reaparece o Vigo romano. O sea, que había algo moi importante e non deixa de ser chocante como todo aquilo desapareceu e desapareceu a súa memoria. De tal forma que cando renazan as cidades en Europa, en toda Europa, non é un fenómeno único daqui, son cidades novas e todo aquilo está absolutamente esquecido, ata os nomes están esquecidos. Ben, cando reaparecen as cidades, bueno, aquí vou pasar todo isto, que son as fontes, como podemos construir o que era o Vigo medieval. Bueno, hai que decir que temos moi pocas fontes. Vigo, efectivamente, vai ser un núcleo moi pequeno, ata que se produza a gran industrialización contemporánea. Ahora, tampouco como se pensa ás veces que se ten dito, isto é algo que, aquí como vigués, pois teño escoitado. Vigo era unha aldea, Vigo foi unha aldea durante moito tempo, convertiuse en cidade moi recentemente. Non ten a historia urbana, desde logo non ten a historia urbana, pois, de Pontevedra, de Santiago, que son núcleos que existen, inclusive, se usamos o século VI parroquial suevo, aí aparecen todo un montón de núcleos que se conservan ata hoxe. Pero tampouco é que fose unha aldea ata tempos moi grandes. Podemos decir que na época das cantigas, pois Vigo era unha vila suficientemente urbanizada, non era unha aldea. Claro, cando falamos dun centro urbanizado a altura do século XIII ou do século XIV, eran uns núcleos urbanos nos que o campo penetraba ata o interior, ata mesmo o interior. E máis, claro, cando vive Martín Codas, por exemplo, na época das cantigas, collemos un momento xustamente tamén de paso entre o que podíamos decir a segunda fase das cidades, que sería o nacimento no século XII, XIII, ata o XIV, e a última que sería a partir do século XV, porque hai un bache aí no medio. É dicir, Martín Codas debeu ver un Vigo que non foi o Vigo medieval do século XIII, nin tampouco vai ser o Vigo do século XV. No século XIV hai un bache moi profundo. Bueno, con falar da peste negra está dito todo, non? Foi unha crise por Europa tremenda en que as cidades decaen. Non chegan a desaparecer, como pasou coa cidade romana, pero sí que é verdade que entre finais do século XIII e unha boa parte do século XIV as cidades viñeronse a menos.
probablemente os que viviron nesa época, os trovadores e os hogares do século XIV, viviron nunhas cidades que estaban en decadencia, vidas a menos, con moitos espazos interiores abandonados, convertidos en zonas rurais, probablemente. O campo entrou moito máis nas cidades, nunca saiu da cidade medieval, o campo nunca saiu da cidade medieval. É verdade que a cidade medieval ten un aspecto de rúas moi estreitas e todos pensamos que eran cidades abigarradas, pero iso non é exactamente certo, porque na mesma mazá de casas, entre a parte construída da vivenda e a outra rúa, en realidade situábanse dúas casas con horta, pola parte de atrás. Iso ainda é visible en Santiago, sobre todo se se mira desde unha foto aérea, que nós caminhando por Santiago vemos as rúas únicamente, pero detrás das rúas só é haber hortas. Ose, para as cidades creceron a partir do 16 e ocuparon moito deses espazos, pero as hortas estaban e además cumplían unha función económica e higiénica moi importante na cidade medieval. É dicir, que sempre hubo actividades agrarias dentro. Ben, documentación para saber como era Vigo medieval, pois temos poucas, son documentos contados. En moitas ocasións o que temos que facer pois é historia comparada, non hai outro camiño. Hai cidades galegas que teñen documentación bastante moi rica, que teñen un corpo documental de centos, inclusive miles de documentos. Entón, a veces o que temos que facer é comparar un caso con outro. Non sei se vai moi lento. Paso tamén a bibliografía que podemos ter, porque o tempo nos chega. E imos intentar mostrar como sería... Ben, a primeira vez, a curiosidade que vexamos como podía ser un pergamiño documental. Soen ser, ademais de que son poucos os documentos que temos, son ser documentación indirecta. Non pensemos que hai un documento que nos describe como era Vigo, que alguén pasase por aí. Temos un do século XIV que nos describe Vigo como se pasase por ele daquel non estivo. Pero sino que son documentos indirectos, son ser documentos de contratos moi simples, además canto máis atrás os vayamos no tempo moito mellor, eran moito máis simples, sobraba literatura neses documentos, eran moi específicos. Entón, a partir de aí, van aparecendo datos. Este sería este documento de finais do século XI, é o primeiro que aparece nomeado Vigo, que é unha demarcación que se fai entre a zona de Canedelo. Isto ven estando por Travesía de Vigo, non sei se alguén coñece, pola zona, creo que na zona de Travesía de Vigo diría neses momentos diferenciando dúas zonas, unha para lá que sería Canedelo e outra para aquí. Entón, claro, nestes momentos está habendo un crecimento da poboación, a cidade non nace ainda aí, e Vigo como centro urbano tardará un poquinho máis, pero si é verdade que está crecendo e entón é necesario establecer demarcacións, a ver que pertence a esta parroquia, que pertence a esta outra, e entón o que se solía facer, aquí puse iso curioso, que sabemos como se facía, ademais temos aquí unha especie de galego do século XI, non? Se vendo aí, e vai a Ilo Carballo, e vai a Ila Mámona, e vai per Ilo Serro. O sea, que se di, van trazando unha liña que se facía era chamar aos vedrallos, a xente maior da zona, e que nos diga, usted, por onde iba a liña que separa esta parroquia de outra? Entón, pues mira, esta vai por aquel Carballo, xa non é latín, vai a ir o Carballo, vai por aquel Carballo de ali, e vai por aquela Mámoa. Os monumentos megalíticos van ser moi utilizados como marcos, non só os petróglifos, as inscripcións, senón tamén, inclusive, os monumentos funerarios utilízanse como zonas de demarcación, porque solían situarse en lugares altos, elevados, entre espazos jurisdiccionais distintos, e vai por aquel cerro. E entón aí sí que se aparece o nome de Vigo. O único que podemos decir é que nestes momentos, a altura de finais do século XI, non é de extrañar que se trataba dunha entidade aínda meramente agraria.
E digo que non é de extrañar porque eso venga. Moi ben. A partir do século XII generalízase a aparición das cidades e das vilas. Ímolas unificar, os núcleos urbanos, que xa non son enteramente rurais. Cando consideramos que un núcleo se pode considerar, se pode definir como un núcleo urbano? Pois no momento en que aparecen unha serie de actividades non só no aspecto da súa fisonomía, non só no aspecto formal, que haxa casas aliñadas, que haxa rúas, que haxa prazas, que haxa algún tipo de monumento, sino tamén podemos establecer un criterio de tipo funcional. É dicir, a xente que vive aí, de que vive? Viven maioritariamente do campo. Do campo vivían todos máis ou menos porque tiñan hortas dentro ou fora da cidade. Tiñan viñas, tiñan hortas, sempre había esa combinación de actividades. Pero a novedade, con respecto a un núcleo puramente rural, a unha aldea, é que xa nunha vila ou nunha cidade empeza a haber comerciantes e empezamos a ter noticia de que haxa comerciantes, de que haxa unha profesión moi urbana, sastres, era unha profesión moi urbana, típica, que apareza un notario, por exemplo, que haxa concello. Entón non hai dúbida que estamos ante un núcleo urbano. Claro, isto sabémolo fundamentalmente por aquelas outras entidades grandes en que temos abundante documentación. Aquí temos que ir ás veces a caza do detalle, e a partir de aí temos que tirar do novelo e pensar en todo o demais. É verdade que imos a topar algún profesional urbano en Vigo, van a ser moi poucos, imos a topar algunha cita do concello tamén, pero eso nos chega, un núcleo pequeno como é Vigo, e como eran tantos outros, porque toda Galicia se vai a encher de vilas na costa desde Ribadeo a Caguarda. Con que se relaciona, con que actividades se relaciona a emerxencia destes núcleos de novo a categoría urbana? Co mar, fundamentalmente co mar, coa pesca e co comercio. Aquí temos, este sería, así como aquel era a primeira cita documental en que aparece o nome de Vigo na Edade Media. Aquí temos, xa damos un salto enorme ata finais do século XVI, o plano máis antigo que eu coñezo que existe de Vigo, que está no Arquivo General de Simancas. Bueno, o interesante aquí vemos arriba na punta, que sería o castro, vemos unha especie de instalación portuaria, isto sería a zona da laxe, da pedra. Vemos tamén como se resalta a categoría da cidade bella, da parroquia de Santa María, porque toda esta é a parroquia de Santa María, e aquí, en cambio, a outra, a zona esta, apenas aparece trazada de unha maneira moi impresionista, pois, posiblemente aquí coa igrexa, onde estaría a igrexa de Santiago de Vigo. Ben, o curioso desto é que este plano, que é do século XVI, pode representar o que sería o Vigo medieval incluso antes, o que descoñecemos, porque o Vigo medieval nace a partir do século XII, como nacen todas as máis vilas e cidades, e non só aquí, sino en Europa. Século XII, século XIII. E podemos pensar que o século XIII, é dicir, pouco antes da vida de Martín Codas, no século XIII acádase o momento de maior crecimento, de maior desenvolvemento do Vigo medieval, que sería este que temos aquí. Ainda que apareza este plano a finais do século XVI. E por qué? Por que o plano do século XVI? Bueno, porque efectivamente é bastante normal que en Europa, en toda Europa, estas entidades urbanas que se forman no século, van crecendo no século XII-XIII, quedan estabilizadas. E que pasa no século XIV? Pois o pasa no século XIV que se veñen abaixo, que ven a peste, que ven a crise comercial, que
que venían as guerras, a guerra dos 100 anos, que tamén salpicou a Galicia, como veremos inmediatamente, e estes núcleos decaen. E na época que está vivindo Martín Codas, pois Vigo era unha vila en decadencia, máis pequena que a que aparece neste plano e máis pequena que a que fora no século XIII. Ao longo do século XV vaise superando o bache da chamada crise baixo-medieval do século XIV, vaise superando e as cidades volven, collen pulo, volven a ir crecendo, Vigo vai crecendo, e é justamente no século XV que nos empezamos a ter datos que nos permiten ver a configuración urbana. A configuración urbana non só topográfica de Vigo, sino tamén a configuración urbana social de Vigo, cando empezamos a ter noticias dun barbeiro, dun notario, de todas estas profesións. E no século XVI, cando se fai este plano, podemos pensar que as cidades en xeral, non só o caso de Vigo, as cidades recuperan o que foran antes da peste negra, volven a ser o que eran antes, non creceron máis. E desde aí, desde o século XVI, prácticamente non crecen, e Vigo non crecerá, pois, ata o século XX. Ou seja, que se collemos este outro plano, que é do século XIX, se realmente nos fixamos, que somos capaces de fixarnos, claro, a perspectiva que é distinta, vemos que prácticamente Vigo é o mesmo que víamos no plano anterior. Prácticamente o mesmo, non hubo un crecimento. O Vigo actual está todo estendido, ocupa toda esta zona. E aí temos, o Vigo, por unha muralla que deixa do século XVI, do século XVII, unha muralla, e encerra exactamente o mesmo, non hubo crecimento. Por eso, cando Murguía contempla o Vigo de finais do século XIX, digo, bueno, un núcleo pequeno, unha cidade pequena, unha poboación existente, e ele é sin historia. Ahora entramos xa en documentación, como vemos, do século XV, do século XIV prácticamente non temos nada, e esta nos mostra que fixemos que un contrato de foro no que se fala de poñer viña, facer un lagar, pagase... Bueno, é unha serie de documentos, recollí unha serie de 11 documentos que están no Arquivo Histórico Nacional, e deses 11 documentos que fan todos, hai algún outro de moi poucos máis, pero estes 11 documentos conforman un corpus centrado na parroquia de aquí, de Santa María. E observamos que deses 11 documentos, 10 son contratos agrarios. Ou seja, que inclusive no núcleo máis urbanizado e con aspecto socialmente máis rico, mellor trazado, que era este núcleo de aquí, o que é o casco vello actualmente, non a zona do Areal, este de aquí, incluso aquí, a maior parte da actividade é unha actividade agraria. De acordo? Isto tamén é bastante normal en todas as poblacións. O sea, que era un Vigo moi rural. Temos aquí un contrato de... Non, bueno, igual, van pasando, sí, vai ser conseguido. De finais do século XV, é un foro dunha herdade. Unha herdade era un terreo agrícola de tamaño grande. A leira era pequena, a herdade era grande. E fixemos que está situado de aquí baixo a fonte da Pedra. Ahora ben, aquí afóranse dúas cousas. Unha herdade que é agraria e logo tamén unha casa xa dentro do que sería a zona máis urbanizada. O sea, nos descubrindo o Vigo, hai que ir facendo así. Bueno, en fin, o mesmo. Son unha serie de documentos nos que existen toda esta zona que queda do Berbés para ali, era unha enorme tenza agraria, unha enorme granxa, dependente do mosteiro de Melón, que se chama Granxa de Condomiñas. E aí tamén, por aí, o mosteiro de Melón obtiña produtos agrarios
pero tamén tiña unha saída ao mar como tiña en outros lugares, non só aquí na zona de Vigo. Aquí vemos o foro a un pescador, porque, aínda que predominan os documentos que nos mostran un Vigo agrario, a medida que imos avanzando na Baixa de Media, imos vendo outros, que creo que son claves, que son aqueles que nos mostran xa un Vigo con actividades pesqueiras, actividades marítimas. Aquí, un morador na ermida de Santa Oxera, unha igrexa que había aí na zona do Berbés, naturales de Baladares, fago finca penesco, naturales de Baladares, porque era o nome auténtico era Baladares, era outro, un paredeiro na vila de Vigo, un paredeiro ao resto dunha casa. Estamos no século XIV, na crise do século XIV, e empezan a forarse ruínas de casas que se van a ir reconstruindo, porque a peste foi en 1348, é dicir, aquí xa pasaron bastantes anos, 30 anos, e entón se empezan a reconstruir. Entón, isto nos permite facernos esa fotografía, que ten un poquinho de imaginación, pois hai moitos paredeiros, hai moitas zonas abandonadas, pero que se empezan a reconstruir. E además con unha condición, se lla fora eso, que está na vila de Vigo, Vigo recibe o nome de vila, con condición de reguero de pedra, tella e madeira. Bueno, isto é unha fórmula. Bueno, e como eran as casas que había en aquel momento? Podemos coller a fórmula, e sí, pues, pedra, tella e madeira. As casas, ata finais da Edade Media, eran a chamada, dos tipos de casas había. A chamada casa chá, que era casa dunha única planta, que sería casi sempre de pedra, coberta de tella, ou as casas que se chaman casa de sobrado. A casa de sobrado tiña unha base de pedra e un piso, un sobrado, que solía ser de madeira, e encima o tellado. De todas maneiras, digo que é unha fórmula, solía ser decir sempre era un erguero que fagades de tal, tal, tal. Ben, aquí vemos tamén un foro de finais do século XV en que se di que o que están aforando e dá na zona de Santa Oxea, que é a zona do Berbés, que además sería aquí, que está sobre a ribeira do Berbés, do documento, morador nunha viña, se fora unha viña, que está cerca da dita vila de Vigo, onde chaman Santa Oxea, e sobre a ribeira do Berbés. Sacando, o que non lle fora son dous barcos e dornas, sacando os sesegos da altura. O sesego era o lugar onde se colgaba a embarcación, é dicir, o emprazamento do barco en terra. Barcos e dornas. E afora se pon un milleiro, dice, de boa sardiña salgada. O sea, que xa sabemos que de novo se pesca sardiña a finais do século XV e que esta sardiña salgas, que se sigue utilizando o sistema de salgado. Aquí volvese a falar tamén, non sei, de unha sesega para un barco que está na ribeira de súa granxa de Santa Oxea, debaixo da granxa de Santa Oxea, de Berbés, a zona do Berbés, por dúas boas pescadas salgadas e curadas. Bueno, isto nos di na Vila Vigo, na igrexa de Santa María. A igrexa de Santa María vai ser o centro aquí, porque o concello e os actos notariais solíanse facer no adro da igrexa. Entón sería o centro vital. Aquí temos o único resto que se conserva da igrexa de Santa María, este tímpano que está, creo que en Madrid, no Arqueolóxico Nacional. E isto, non, en Pontevedra, porque está en Madrid, é este que o único resto que se conserva tal. O sea, que Vigo sería unha pequena vila con esas casiñas de unha planta ou de dúas plantas, pero con dous edificios preponderantes, que serían as dúas igrexas románicas, naquele momento. Bueno, este non ten interese agora, e aquí sí que temos a única descripción que temos de Vigo no século XIV. Froissart é un cronista francés que nos fixo toda unha relación da campaña do Duque de Lancaster en Galicia. O Duque de Lancaster inglés desembarcou en Galicia en 1386, xogou na Coruña e percorreu toda Galicia. Entón, Froissart vai describindo, ele nunca estivo en Galicia, pero ten xente que informa e que conta como era tal, e o que di de Vigo no século XIV, a pesar de que estamos ainda recentemente pasada a peste e en momentos de guerra, isto é unha campaña militar do Duque de Lancaster, en momentos de guerra,
e describe Vigo e di que a vila de Vigo non é moi grande, pero é forte, está fortalecida, que ten defensas. Porque aquí tamén quero introducir, e vou rematando, xa vou levar unha media hora, perdón, vou rematando rapidamente. Bueno, este é un documento que nos di que hai un mercador fai un foro a un barbeiro dunha casa que linda coa dun tecelán e coa dun xuiz. Entón, isto é unha perspectiva social perfectamente de que había en Vigo, neses momentos do século XV, había esas profesións. E isto é algo que sí que non quero deixar de comentar, porque se pensa que a muralla que ten Vigo é unha muralla do antigo régimen, do século XVII en adiante, e que Vigo na Edade Media que non tiña muralla. As cidades, as poboacións, soían ter murallas, se eran pequenas non a podían ter, claro. Vigo, eu creo que sí que tiña, non exactamente unha muralla medieval, tiña o castelo do Penso, aí arriba, que aparecía naquel plano, tiña o castelo, a torre do Penso, que sería a defensa da cidade, pero en algúns lugares, cando non había muralla, había o que chamaban simplemente cerca, unha cerca, que era unha muralla de pouco consistente. E entón aquí hai un documento, no que está en Tui, que di aí, en a rúa da cerca, e logo outro, difícil que está na outra liña, pero di, en a rúa da cerca da Laxia, di o documento textualmente. Non quere decir que a rúa estuvera cerca da Laxia, sino que había unha rúa aquí que se chama a rúa da cerca da Laxia. O sea, que moi probablemente, pola zona que dá ao mar, que é onde soían os perigos, pola zona que dá ao mar, Vigo tería unha cerca de non igual calidade. En función desto, e xa rematando, eu permitime elaborar no seu momento un plano aproximado do que creo que sería Vigo neses momentos, o Vigo urbano no século XV, en xeral, na Edade Media. Podía ser o Vigo que veu Martín Covas, máis ou menos. Dúas zonas moi claramente diferenciadas, unha ao redor da Igrexa de Santiago, popular, irregular probablemente, porque as casas se irían poñendo ao longo de camiños, non eran planos trazados sistemáticamente, ao longo de camiños. E outra, que sería o núcleo principal con ese trozo que puse aí abaixo, que sería a cerca da Laxe ou da Pedra, aparecen os dous nomes, a Laxe chamase, ou a Pedra, tamén aparece na Edade Media. Con esas rúas, ao redor da igrexa e na parte de arriba o castelo do Penso. Creo que podía ser algo así a vila de Vigo naquele momento. Entre os dous barrios non só hai unha diferencia de aspecto, sino tamén había unha gran diferencia social. Ainda cando cheguemos ao século XVIII e se faga o catastro de Ensenada, dice que na zona de Santa María vivían creo que 100 e pico mareantes, e en cambio na zona do Areal vivían 30 mareantes. Ollo, mareante non é mariñeiros, mariñeiros eran mariñeiros, mareantes eran os armadores, eran xente rica, xente pobrosa, era unha auténtica burguesía. O sea, que a zona de Santa María era a zona rica, a zona onde vivían os burgueses, a xente máis poderosa da Vigo daquele momento, e en cambio a outra zona sería unha zona popular, por eso foi desaparecendo con moita maior facilidade. E creo que non teño nada máis, efectivamente, non sería casa, e outra cosa así, ademais das casas populares, as casas comuns, sobre todo cara ao final da Edade Media, van aparecendo casas de comerciantes ricos ou de fidalgos que se les chama torres. Era chamada Casa Torre. Aquí temos esta, temos un par delas aquí no centro, que serían restos desas casas todas de pedra, casas de moita calidade, que na documentación aparecen semente chamadas torres. Bueno, ese sería o aspecto, así que rapidamente, pido disculpas se me pasei do tempo.
Se queres facerlle unha pregunta a Anselmo, tamén vos quería recordar que dentro das actividades do Ateneo o vindeiro mércores temos nos Multicinas Norte a proyección do documental Vivi el Niño. Entón vai a ser un documental que vai a contar tamén coa presenza de algúns vigueses que foron torturados por aquel policía. E entonces, se queredes, xa podedes reservar as entradas para os Multicinas Norte, xa sale na página ali, e entón animarvos a, creo que é unha ocasión interesante e histórica para poder ver ese documental con xente que foi protagonista desa traxedia. Sí? Soy, sí. Pero mirad, se ven na página do Ateneo ou entrades na web dos Multicinas Norte xa se pode reservar. Mariña, como vai iso? Anselmo. Podo facer unha pregunta? Sí, claro. Aproveitando así este tempo, a mí me gustaría saber, porque a dices a dúas casas, unha parece que era a donde estaban os Camões, non? Sí, son as dúas que están aí. Son esas? Sí, sí, sí. Vale. Son casas de finais do 15, principios do 16, pero un tipo de vivenda que existiría antes. De feito, os documentos non de Vigo, pero de outros lugares, sí que nos falan das casas torres, que, por certo, en Cataluña chaman de torres os chalés. Podría falar... Está abrindo como... Sí. Te quería preguntar, se sabe algo do papel que podería ter o mosteiro de Melón con respecto ao territorio de Vigo? Sí. No, creo que me escoitan ben. O mosteiro de Melón, pois era un gran... Tiña, en realidade, proxectábase dunha dobre maneira. Primeiro proxectábase como propietario dunha gran zona, non exactamente, no, porque as dúas parroquias de Vigo dependían da Catedral de Tui, pero toda a zona que queda para baixo do Berbés formaba unha gran granxa. Unha granxa, pois, era unha especie de sucursal dun mosteiro, non? Aí era un centro de explotación, era un edificio que concentraban, onde recollíamos produtos que fosen, neste caso, produtos agrarios e produtos do mar, lógicamente, vesen algún contrato, pois que piden peixe tamén, estas cousas, non? Entón, era un dos grandes propietarios, pero además tamén tiña certo poder jurisdiccional que me parece que foi concedido a Melón polo rei Fernando II. Entón, estamos falando do século XII, finais do século XII, Fernando II fixe unha concesión jurisdiccional ao mosteiro de Melón. Ou seja, que non só eran propietarios, sino que tamén administraban nos diversos aspectos fiscais, xurídicos, pois administraban a zona. O mosteiro de Melón, sí, era un gran propietario e poder jurisdiccional. Muchas gracias por la presentación, que creo que es muy interesante. Yo quería hacerte una pregunta. Es que se Vigo era tan pequeño en los siglos de desarrollo, y era relativamente importante con la compra, Pontevedra era grande, era una ciudad, non era cidade, era arriba. Se te interrumpo de inmediato porque no século XIX
Pontevedra non era tan grande. Bueno, a pregunta é, como na primeira división provincial de generalista queda como capital de provincia Vigo, en vez de Montero Ríos. Sí, aquí din que por Montero Ríos. Eso digas mal. Bueno, vamos a ver. Esa, na primeira división provincial é a de Bonaparte, a de Xosé Bonaparte. E Xosé Bonaparte creo que sí que nesa primeira división, ahora falo un pouco de memoria, pero parece que é a primeira vez que na zona esta que se chamaría, creo porque copiaban o sistema mesmo de denominación republicano francés, entón daban nomes xeográficos. Isto non se chamaría provincia de Pontevedra ni nada desto, senón que creo que era Baixo Miño, algo así. E a capital creo que era Vigo. Pontevedra tiña a longa tradición medieval. Pensemos que a altura do século XV era probablemente, bueno, a cidade máis grande de Galicia era Santiago, pero probablemente a máis activa, ou as dúas máis activas eran Pontevedra e a Coruña, é dicir, os barcos remontaban o río Lez e iban a Ponte do Burgo, ali era onde atracaban as carabelas, os barcos de tipo. Entón tiña esa tradición, é normal pois que se dera un papel relevante a Pontevedra. Por outra parte, aquí non había ninguna Civitas propiamente dita, non había ninguna cidade catedralicia. Aínda que era unha poboación pequena, Vigo, é moi posible que xa se vise o futuro que lle podía agardar como porto de mar, mentras que Pontevedra esa cualidade de porto de mar a perdera, porque os barcos grandes que hai a partir do século XVI xa non podían subir ata Pontevedra, as carabelas sí, non é que o río se cegara, como se escoe dicir, non, o río xa non era navegable, non, era navegable para carabelas, e seguirá sendo, pero para unha nao grande, para un barco. Entón, é posible que Vigo, aparte que Vigo tiña unha tradición liberal, máis burguesa, máis liberal que podía ter Pontevedra. Me parece que iso pudo ser clave para que se desa capitalidade da provincia en algún momento. Mariña está arreglado xa. Mariña, si non... Sí, pero sinto muchísimo. Isto non ten... No, iso é intencionado. Bueno, boa tarde a todos, ainda que se xa con moito atraso con respecto á hora prevista. Discúlpome enormemente, disculpo tamén os problemas técnicos que puderan ou que viron que xurdiron aquí. Moitas grazas a Anxo Cabada por este convite para estar esta tarde aquí acompañando a todos ustedes. Moitas grazas, é unha honra para mí poder falar de manuscritos, da divulgación e do interese que efectivamente, preguntaba antes Anxo, a nosa poesía medieval ten fora das nosas fronteiras, onde con frecuencia é moito máis estudada, ou con frecuencia sobra, foi, sobre todo, estudada fora das nosas fronteiras, sobre todo na zona alemá, e aí empezou, digamos, o estudo da nosa poesía, para trasladarse despois con excepcións puntuais a Portugal, pero sobre todo a Italia e a escola italiana. Eu tive a sorte, a inmensa fortuna de estar 2 anos na Universidade de Padua e de coñecer a tradición filolóxica italiana e de formarme nesta tradición tan especializada na nosa poesía e a que a nosa poesía lle debe en boa medida o que hoxe é. Por fortuna, hoxe a nosa poesía está nas nosas universidades, nas nosas casas, e podemos coñecela e falar dela con propiedade e dala a coñecer fora do que son do que eu chamo os corredores de cristal das nosas universidades para que estenda onde ten que estar, é dicir, entre a xente dela. Efectivamente, escollín este título porque no momento no que nos estamos movendo, penso en século XII, século XIII, non podemos falar, obviamente, de España, é un concepto que non existe, uso o concepto de España
porque imos ver, ademais, que non podo circunscribirme únicamente ao ámbito galego, porque a nosa lírica vai ser un fenómeno literario e cultural dunha entidade que abranga toda a actual Galicia, todo o actual norte de Portugal, pero non só. É dicir, que se vai irradiar as Cortes de Castela e ata o sur peninsular, e que vai ocupar toda a zona portuguesa nun descenso, saberemos como se produce, ata chegar a instalarse na corte lisboeta, onde vai vivir os seus últimos anos de esplendor. Como isto é un PDF, vou intentar ir pasando as imaxes. Cando preparo unha conferencia deste tipo, unha exposición deste tipo, normalmente escribo para non perder o tempo, non perderme, digamos, en divagacións, porque sempre está tentada de contar miles de cousas, pero penso sempre nun público, digamos, que pode partir de cero ou que pode non facelo, pero pensando nos que podemos partir de cero, nos que temos menos coñecementos, sempre procuro facer un pequeno contexto, neste caso xa magníficamente anticipado no que ten que ver con Vigo, por Anselmo, un placer para mí coñecer en persoa xa Anselmo, porque a Anselmo temos que recoñecer, e quero dicilo aquí expresamente, que nos permitirá recuperar a historia de Galicia, e reescribir e reaprender a historia de Galicia, e desde aí saber por que nos temos lírica en galego, en concreto, nun momento moi concreto da nosa historia, e por que non temos esa lírica, por exemplo, en castelán, que é a lingua na que se escribe, por exemplo, a épica, ou a lingua na que, por exemplo, se escribe a historiografía. Eu empezo sempre facendo unha introducción contextual, para que pensamos que este Finisterre non é tal Finisterre, senón que está á vanguarda de Europa nestes momentos, repito, séculos XII-XIII, e nese momento tan mitificado da historia, tan asociado, digamos, ao negro e á penumbra, como pode ser a Idade Media, que efectivamente é unha imaxe real da Idade Media, o período da historia de guerras, de fame, de enfermidade, de morte. Esa é unha cara da Idade Media, non é só a cara amable dos revivals, digamos, que da Idade Media podemos ver hoxe, por exemplo, nas feiras francas ou nas recreacións máis ou menos exactas e fantasiosas dese período medieval. Pero a Idade Media é moito máis. É unha época, vou facer alusión moi puntualmente, no que se producen grandes avances tecnolóxicos, que se produce a urbanización, que se produce toda unha serie de innovacións tecnolóxicas que van facilitar unha explosión, digamos, económica, unha gran riqueza que vai provocar un desenvolvemento non só urbano, senón tamén no que a nos interesa desde o punto de vista das artes e desde o punto de vista da literatura. A Idade Media, para os que estamos metidos e vivimos na Idade Media, para estes frikis da Idade Media, ademais, eu sempre digo aos meus alumnos, a idade da fantasía e a idade da maravilla. A idade, pensen do dragón, do unicornio, das pedras e das plantas máxicas, de Tristán e Isolda, do filtro de amor, de Merlín, de Arturo, dos cabaleiros da Táboa Redonda, de Xenebra, de Excalibur, do Graal, e tamén é, todos están aí concentrados, pero tamén é a idade deste manuscrito que vostedes tan ben coñecen, o famoso Pergamillo Vindei e da lírica que este, xunto con outros manuscritos, transmite. A Idade Media é tamén a raíz da Europa fragmentada, unida e outra vez fragmentada. Non hai nada fixo na Idade Media, as fronteiras son tremendamente móviles, os homes e mulleres da Idade Media son tremendamente móviles tamén, e, ademais, a Idade Media é a raíz da Europa das linguas. Das linguas que se ermolaron do latín e que se afirmaron no interior do continuum románico, que empezaron a escribirse e nas que se manifestaron
o místico e o profano, o obsceno e o sublime, o erotismo do desexo, o simbolismo da entrega, o afán da posesión e, por suposto, a Idade Media e a Idade do Galego e, entre outros moitos fenómenos, das súas cantigas. As súas cantigas que non son, a ver se consigo facérselo ver, pero xa me dá medo tocar algo de aquí, as súas cantigas que non son, contrariamente ao que poderamos pensar, só música ou só texto, son un conxunto indisociable de texto e música. Vou describir moi brevemente que sucede e por que temos esta poesía onde a temos. Non teño tantos datos para falar de Vigo, pero dedicareille algunha pincelada ao longo desta exposición e sobre todo na parte final, porque algo sí que conseguimos indagar nos últimos tempos. Decíades que nos movemos entre aproximadamente 1200 e 1350 para o que é propiamente a Escola Lírica Galego-Portuguesa. Estamos retrotraendo a partir da documentación que se está estudando por parte dos colegas de Santiago, Xosé Antonio Sotocabo e Enrique Monteagudo. Estamos retrotraendo xa esa cronoloxía a aproximadamente 1175. Por lo tanto, entre aproximadamente 1175 e a data de morte do que se supón foi o último trovador, o conde de Barcelos, portugués, fillo de Don Inés de Portugal, que morre alrededor de 1350, temos ese arco temporal no que se van compoñer as máis de 1600 cantigas que conservamos. Esta poesía empeza a estarse baixo os reinados deses dous monarcas que teñen representados na diapositiva. Fernando II, que reina entre 1157 e 1188, e Afonso VIII, 1188-1230, os últimos reis de Galicia León. Nun período que está marcado polo poder da aristocracia galega, nomeadamente dos membros da familia Traba, que foron, como saben, aios de reis e grandes magnates da corte, e que está marcado tamén polo poder da propia Igrexa, ben encarnado en Santiago de Compostela e no arcebispo Diego Xelmírez, este personaxe fundamental para a historia de Galicia e que, obviamente, deixou unha pegada indeleble, como saben, na propia cidade de Santiago de Compostela. Non só, por lo tanto, temos unha aristocracia galega poderosa, non só temos uns reis propios, non só temos unha igrexa ambiciosa encarnada nesta figura de Diego Xelmírez, senón que tamén temos uns grandes cenobios cistercienses que empezan a espallarse polo territorio e que xogaron un papel fundamental na gobernanza dese territorio, ademais de, por suposto, na guía espiritual de velatores e laboradores. Teñen aí unha imaxe do Mosteiro do Seira, na miña terra, que foi que está vinculado á luz dos últimos estudos ao nacemento do propio movimento trovadoresco. Esta poesía nace, por lo tanto, en Galicia, no Reino de Galicia, nun momento de gran bonanza económica que asistía a unha auténtica explosión cultural, como antes les sinalei, no ámbito das artes figurativas. Sinalles mostrolles simplemente para que vexan o contexto no que se mola esta poesía, que non nace da nada. Neste momento de explosión, como lle dicía, das artes figurativas e das artes literarias. Froito desa vitalidade son, mostrolles, como lles dicía, un detalle do magnífico pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, concluído algo máis tarde, de 1188, como non sabemos hoxe, polo menos como están apuntando as últimas investigacións, pero tamén nese momento no que se compoñe en latín, non en romance, como digo, é a lingua da lírica, estes volumes fundamentais tamén
para a nosa historia literaria e cultural, e non só compóñense neste período estes dous grandes volumes que son a historia compostelana e o que teñen na súa imaxe o denominado Codes Palestinos ou Liber Santi Jacobi. Que significa isto? Que estamos, como decía, nun contexto moi propicio, nun momento moi rico, nun momento de bonanza económica e nun momento no que as relacións, digamos, cos territorios de alén Pirineos son importantes. Por que digo cos territorios de alén Pirineos? Digo cos territorios de alén Pirineos porque esta poesía entronca directamente coa lírica e lingua romance que se compuña e que se cantaba nas máis refinadas cortes da Europa do momento e que tivo o seu berce no mediodía francés. Aquí teño o mapa do nacemento da lírica dos trovadores, o midi francés, ves, prácticamente toda a parte sur do territorio da actual Francia. De aí nace a lírica dos trovadores. O seu primeiro trovador, teñen aquí representado nunha capital dun manuscrito, Guillerme IX de Aquitania, que vive entre aproximadamente 1071 e 1127, e nos tempos da súa neta, a todopoderosa e por vostedes ben coñecida, Leonor de Aquitania, como lles indico, perdón, hai un erro aí na cronoloxía, producto de copiar da primeira imaxe. Leonor de Aquitania vive entre 1122 e 1204 e, como saben, foi raíña de Francia e raíña de Inglaterra coa familia Plantagenet. Ademais de gran protectora da poesía e das artes, probablemente unha das mulleres máis cultas do seu tempo, de aí esa etiqueta de raíña de trovadores. Esta poesía, que como les digo, empeza a cultivarse nese mediodía francés, acabará desplazándose, enraizando noutras áreas do territorio europeo. Vai ser así porque, digamos, fronte á poderosísima civilización que existía no midi francés, a Francia do Norte vai lanzar unha cruzada baseándose, digamos, na herexía cátara, que vai supor, digamos, a anexión do sur por parte do norte, a asinatura da denominada Paz de París en 1229, e iso vai provocar a destrucción das coordenadas políticas, sociais e culturais deste mediodía francés e a diáspora dos trovadores. Uns trovadores que se van dirixir por unha parte as áreas máis próximas, o norte de Italia, a zona norte de Italia, o que sería a zona occidental peninsular, a área catalano-aragonesa, que van seguir cultivando poesía en occitano, e vai chegar tamén ese modelo a outras áreas que teñen que ver xa non tanto coa diáspora trovadoresca, senón coa visita puntual de trovadores e coa importación desa poesía, como é a área do norte de Francia, onde producen os trouvères, a área alemá, onde producen os denominados Minnesanders, e a área galego-portuguesa, onde van producir os nosos trovadores. Para que esta poesía chegase ao noso occidente, ao noso Finisterrae, como lles dicía, non tan Finisterrae, senón plenamente a moda e a vanguarda naquel momento, hai que considerar distintos elementos, varias razóns. Citáronse por parte dos especialistas varias que fan relación ou que fan mención dos contactos establecidos entre Portugal e Galicia, Occitania e coa rexión de Oil, a participación de individuos do occidente nas cruzadas, obviamente a importancia de Santiago como centro de peregrinaxe e de alta cultura latina durante a Idade Media, e os vínculos matrimoniais que evidentemente existían das casas nobiliarias francesas e occitanas coas da Península Ibérica. Pero este ser
argumentos non poden esquecer os que a crítica á luz do estudo da documentación a que antes de saludía e que ven sacando á luz diversas publicacións apunta a unha serie de razóns, como les dicía, que non podemos esquecer. É dicir, que na Galaecia Magna, é dicir, na Galicia que comprendía toda a parte do territorio actual e ao sur as terras do sur do Miño, até aproximadamente o Porto, incluso en algún momento a zona de Coimbra, como les dicía, detrás desa nacemento e desenvolvemento desa poesía na denominada Galaecia Magna estaría o poder político destes dos monarcas, o poder que detentaba na corte destes monarcas a nobreza galega, repito, ou menciono outra vez a famosa familia Traba, pero podería mencionar os Sousas e os Soberosas portugueses, que tiveron plenos poderes no goberno do reino galego-leonés en tempos destes dos monarcas, repito, Fernando II e Afonso VIII, ambos moi vinculados a Santiago e que están soterrados na propia cidade de Santiago, no Panteón Real da súa catedral. Na Capela das Reliquias, este é unha imaxe da planta da catedral, como digo, onde está situado o Panteón Real e onde podemos ver os sepulcros destes dous monarcas. Aquí temos o atribuído a Fernando II de Castela. Os primeiros trovadores galego-portugueses terían o seu núcleo, digamos, a súa xeografía de actuación non en Vigo, lamentablemente, senón na área centro-meridional de Galicia. É dicir, para que se le fagan unha idea, aí teñen un mapa no que serían as denominadas terras de Asma, de Lemos, de Búbal e da Castela Ourensá. Resumindo, para que o vexan gráficamente na súa cabeza, sur de Lugo, zona de Oseira e zona próxima a Ourense, Vilamarín, Concellos de Cea, esas serían, digamos, sobre todo, como ven aí, as terras de nacemento dese trovadorismo, un núcleo fundamental, como lles decía, situado alrededor do Mosteiro de Oseira e con outro núcleo moi importante xa no sur de Lugo, na zona alrededor de Chantada. Estas primeiras e poderosas familias que tiñan a súa importancia na corte, por exemplo, a familia dun Camalancos, que tivo un papel importante na corte, que está vinculado a este primeiro núcleo de trovadores, a figura de Osoireanes, que tamén está vinculado a este primeiro núcleo de trovadores, tiñan, ademais, sólidas redes de parentesco coas familias castelás e catalán-aragonesas, e citarei en concreto as casas de Ullel, Lara e Camellos. Un Camellos aparece, non temos textos conservados, pero si aparece citado nun dos índices dos cancioneiros que conservamos como trovador. Estas circunstancias permitirían descoñecer, polo tanto, de primeira man a poesía provenzal, mantendo contacto directo cos trovadores que, como les dixen antes, chegaran ás cortes da área galego-leonesa. Entre eles podenles citar varios: Marcabrú, Cercamón, Peire de Albernia, Girao de Cornell, Arnau Daniel, Peire Vidal, Elías Cairel ou Guillem Negret, que agasallaron nas súas composicións os reis citados, Afonso VII, primeiro, Fernando II, no segundo momento, e sobre todo o propio, o último rei galego-leonés, Afonso VIII, como ilustran estes versos, están en occitano, escritos en occitano, fixen a traducción ao galego do propio Maguet. En León, encontrei a fonte de que emanan variados vestidos e ouro mesturado con prata, e no verán, cando fonde a neve, fai un fresco agradable, e cara ao Nadal, calor, e se un vilán bebese naquela fonte, volveríase cortés e de bons modais, e os tristes e pesarosos tornanse aí alegres e gozosos, e os pobres que van ali tornanse poderosos.
Fíxense esta metáfora preciosa da corte rexia como a fonte da que emanan as riquezas, os vestidos, os, digamos, as elegancias, os refinamentos trovadorescos. O espectáculo trovadoresco, no decir de Antonio Resende de Oliveira, estaba pois en marcha. Fíxense, fixemos unha cartografía experimental cos datos que temos, capeando os datos que temos das máis de 1.600 cantigas que conservamos. Fíxense na extrema concentración de puntos no que sería o territorio da Galaicia Magna, onde nace ese fenómeno poético, e como lles dicía antes, como ese fenómeno poético que nace no sur de Lugo, norte de Ourense, acaba estendéndose ao territorio portugués, pero vexan tamén como acaba estendéndose, e aquí o infante Afonso, que en 1230, cando se fusionan as coroas de Castela e de León, pasa a ser mandado polo seu pai, digamos, como o gobernador das terras máis occidentais do reino, xoga un papel fundamental. Porque sabemos que Afonso X tivo contactos con terras galegas, en concreto está vinculado, segundo os estudos do propio Antonio Resende de Oliveira, a Maceda, a Rivadavia. Nas súas poesías, por exemplo, aparecen nas súas poesías profanas, aparece en mención, por exemplo, o Boviño do Ribeiro, entre outras alusións, ao Pertigueiro do Deza, é dicir, que tivo vinculacións evidentes con Galicia, e ese infante, que en 1252 se convertirá en rei, o que vai facer é desplazar a súa corte a Toledo, primeiro, e unha vez que en 1248 cae a Sevilla. De feito, Afonso X vai pasar máis da metade do seu reinado en Sevilla, nos reais alcázares sevillanos. E ali onde van estar con Toledo e coa corte itinerante, porque as cortes da Idade Media non eran fixas, é aí onde se vai concentrar un enorme grupo de trovadores, probablemente un dos núcleos de trovadores máis importantes e máis fecundos da nosa lírica. Afonso X, para que se sitúe en reina entre 1252 e 1284, e vai ser na parte final do seu reinado, justamente cando Afonso X compoña, probablemente en Sevilla, onde pasa os anos durísimos finais do seu reinado, as máis de 400 cantigas de Santa María que conservamos, todas elas escritas en galego. Por lo tanto, desde o occidente empezamos a desplazarnos con Afonso X ao centro-sur peninsular. Cando Afonso X morra en 1284, a actividade trovadoresca vai continuar na corte do seu fillo, Sancho Bravo, que ten un reinado moi curto, morre en 1285. Recorden este Sancho Bravo porque vai ter algo que ver co Pergamino Vindel, con Martín Codax e con Vigo. E unha vez que ese impulso da corte de Sancho IV, co seu falecemento, co inicio de unhas novas modas literarias, en boa parte impulsadas pola súa muller María de Molina, orienten cara a outros lugares, digamos, a produción literaria, imos ter un desplazamento desta á corte lisboeta. Como decía, a corte de Don Dinís, que reina entre 1279 e 1325, e unha vez que morra Don Dinís, en 1325, vai encontrar un pequeniño reducto na corte do seu bastardo, o conde de Barcelos, Don Pedro de Portugal, que está vinculado, por exemplo, á redacción da historia de 1344 e á compilación dos libros de Linaxes e probablemente a un dos cancioneiros que conservamos ou que deron lugar aos que existimos. Imos con estes cancioneiros. Como lles dicía, temos algo máis de 1600 textos conservados, 1679 cantigas profanas conservadas, que nos foron transmitidos nestes manuscritos que teñen aí. Tres importantes, os tres primeiros, o cancioneiro da Axuda, de finais do século XIII e inicios do XIV, e dúas copias tardías do século XVI, o cancioneiro da Biblioteca Nacional de Portugal, actualmente conservado en Lisboa, pero que foi achado en Roma, fíxense a vinculación italiana con a nosa poesía, e o cancioneiro da Biblioteca Vaticana, que tamén se copiou en
textos novos, pero que dous deles, o Pergamiño Vindel, que vostedes coñecen, e o Pergamiño Xar, que les vou presentar a continuación, coetáneos do Cancioneiro da Xudá, teñen unha importancia capital porque transmiten texto e música. Só temos para a nosa poesía profana 13 textos con melodía. Dos, como les digo, máis de 1679 atribuídos a uns 153 poemas. Voulles mostrar rapidamente así unha imaxe xeral deses tres grandes cancioneiros. Fíxense a diferenza, un cancioneiro en pergamiño coa súa miniatura, coa disposición do texto para coller música que non chegou a copiarse, no caso do Cancioneiro da Xudá. No caso dos denominados apógrafos italianos, mandados copiar na Curia Romana Procolocci uns manuscritos de traballo escritos en papel que teñen, digamos, para nós un gran valor, porque nos transmiten o grosso da poesía. Pensen que o Cancioneiro da Xudá apenas transmite máis de 300 textos. Os outros dous transmiten o grosso do corpus teoresco, pero digamos que estéticamente, desde o punto de vista do que é a visualización dun códice, teñen un interese obviamente menor. Digamos, son os irmáns pobres da nosa poesía profana, como o noso Cancioneiro da Xudá será o irmán pobre con respecto aos 4 grandes manuscritos das cantigas de Santa María. Esta é unha imaxe do Cancioneiro da Xudá, para que o vexan aberto, un libro importante, como les digo, transmite só cantigas de amor, despois xa referiremos a ela. É o manuscrito contemporáneo dos trovadores máis completo e o único que conservamos. E agora presento-lles deses testemunhos menores, os que lles citaba antes, de tanta importancia pola súa cronoloxía e pola presenza de texto e musical. Este é o maltreito fragmento Xarrer, foi un dos últimos en acharse, aparecer na década dos 90 do século pasado, no Arquivo Nacional da Torre do Tombo en Lisboa, e, como les digo, datas entre finais do século XIII e inicios do século XIV, transmite fragmentos de 7 cantigas de amor de Lunes. Particular querencia para Vigo ten o seu Pergamiño Vindel, o seu, entre paréntesis, porque xa les anticipo, probablemente o Pergamiño Vindel nunca estivo en Vigo, pertencente á luz dos últimos estudos que se realizaron para este manuscrito na segunda metade do século XIII. O Pergamiño Vindel, por se teñen curiosidade, doulles 3 datos. Aparte de que nunca estivo en Vigo, probablemente, foi descoberto polo oliveiro madrileño Pedro Vindel, que o encontrou ocasionalmente, en o eso de nos seus escritos, en 1911. Foi vendido a don Rafael Millana y Gordón, que era un español, un diplomático español afincado en Suecia e que estudou na súa casa de Estocolmo, de Santé Real Mozo, Rafael Millana y Gordón, para a súa época, e vexan estes estudos preliminares que, como les dicía, realizou na súa casa de Estocolmo, sobre ese cancioneiro do que dá conta esta transcripción musical do poema Ondas do Mar de Vigo, que se conserva na Biblioteca Universitaria de Uppsala. Antes de pasar ese Pergamiño Vindel a esta sala maravillosa que teñen aí, que é o lugar onde se custodia a Morgan Library Museo de Nova York. Destas 1600 poesías son todas iguais, teñen alguma peculiaridade. En que se diferencia o Pergamiño Vindel do Xarrer, que nos transmitía cantigas de amor? Que xéneros temos? Bueno, temos 3 xéneros, como nos describe as rúbricas que acompañan os manuscritos, a propia organización dos manuscritos, que se divide en 3 sectores: cantigas de amor, cantigas de amigo e cantigas de escarnio e maldicer. E como nos describe ese horrible texto que teñen nesa escritura, créanme, horrible, denominada Arte de Trovar, que abre un dos cancioneiros que conservamos, o cancioneiro en concreto da Biblioteca Nacional de Portugal. Deses xéneros,
voulles sinalar, ler un texto de cada un para que se queden con esa imaxe, por unha parte, do que é o xénero e a súa característica fundamental e coa visión do manuscrito e coa visión do texto no galego medieval que eu lles vou ir traducindo se tive ese rato, acompañándoos do rato para que fosen seguindo a exposición. A cantiga de amor, para decirlo en dúas liñas, ten como tema fundamental o amor dun trovador vasalo, humilde nos seus sentimentos, non humilde de, digamos, de estirpe, pode ser ou non, cara unha extensa e nobre dama que fai caso omiso do que ese trovador sente por ele, que lle vai provocar inmensa dor, inmensa tristura a ese trovador que con frecuencia vai sufrir, e dice, esta é a palabra que se usa, que sofre unha coita absolutamente imposible de superar e que o vai levar a suspirar literariamente, como é obvio, pola morte. Un exemplo fantástico desta cantiga de amor canónica é este texto de Joan Suárez Someso, que pertence xa á segunda xeración de trovadores, 1220, para que se sitúen aproximadamente, e que constitúe, como a denominamos os frikis da poesía medieval, unha auténtica arte de amar galego-portuguesa. Voulles traducindo para que poidan ir seguindo o texto. Teñen a imaxe, fixen un collage coa imaxe do manuscrito e ao lado o que sería a edición crítica do texto que, como les digo, vou ir traducindo libremente. Quen queira unha boa dona ou unha boa señora debe sufrir todo o que ela lle queira facer. E, se lle fai algún pesar a esa señora, a este trovador, debe sufrir en paz e mostrar sempre que lle place, é dicir, que lle gusta ese mal que a señora lle fai, e todo o que a ela lle place. E unha vez, segunda estrofa, estamos aquí, e unha vez que teñan feito isto, aínda ten ese amante sufridor outro consello nese asunto. Débese guardar moi ben de que non llo saiba por modo ningún nin home, nin ningún home, nin ninguna muller. Xa que todo isto é de dereito, esa na linguaxe propia do feudalismo, o consello, o deber e o dereito. É dicir, non lle pode saber ninguén porque entra en xogo o que para os trovadores será o segredo de amor. Ese amor non podía ser coñecido por ninguén para evitar que esa relación, ainda que fose ideal, non correspondida, etc., sufrise menoscabo. E se home non fai isto, é dicir, guardar ese segredo, non lle é necesario vivir máis. Continúa a estrofa. Pero quen vai servir a esta muller canto máis ou o máis que a poda servir? Pola non poder guardar, encubrir, manter en secreto, por isto, por que debe morrer? E entón explica. Non debe a muller deixalo morrer porque este home non é en seu poder, é dicir, non está en sí, non é dono de sí, porque ten gran coita de amor. Pero de que maneira ou por que maneira poderá os seus ollos apartar dela ese home coitado, ese home desgraciado, unha vez que a viu? Outro topos da poesía amorosa, é dicir, cando vemos o obxecto amado, ficamos completamente fascinados e non podemos apartar os nosos ollos dese obxecto, dese ser amado. Pois vai perder todo o sentido co gran gusto, co gran prazer que ten de vela, como a min mo fixo perder o amor. Tan gran coita me dá. Por lo tanto, vexan, é moi difícil asentarse das cantigas, o léxico das cantigas de amor, particularmente difícil, pero vexan este precioso texto, digamos, canónico da lírica galego-portuguesa e da cantiga de amor.
Unha cantiga de amor que ás veces coñece outras sutilezas. Voulles ler xa en directa traducción este texto de Airas Nunes que mostra a alegría do namorado, pero non porque sexa correspondido no seu amor, que non é nada previsto na lírica galego-portuguesa, a diferencia do que sucede na Occitania, senón porque está namorado e porque é moi bo trovador. Airas Nunes, obviamente, é un herdeiro directo da tradición provenzal, en concreto dun dos grandes trovadores provenzais que é Bernard de Ventador. Leolle simplemente a traducción que eu xa tenho aquí nos meus papéis para non perder tempo. Di deste modo: moi grata me esta primavera. Verao na pantalla, significa, pode traducirse por primavera, correspondese con primavera. Por estes ramos e por estas flores e polas aves que cantan de amores, porque ando eu aí, ledo e sen preocupacións. E así fai todo home namorado, sempre anda por iso, ledo e moi luzán. Cando eu paso por algunhas ribeiras, baixo boas árbores, por bons prados, se cantan aí os paxaros namorados, logo eu con amores igo cantando, e logo ali de amores vou trovando, e fago cantares de mil maneiras diferentes. E teño eu gran gozo, ese dicho, esa forma medieval tan fermosa, teño eu tanto gozo e tanta alegría cando as aves me cantan na primavera. A parte da cantiga de amor, o xénero áureo e cortés por excelencia, con ese amor non correspondido, como decía Dona Carolina Miquelis de Vasconcelos, que o sabía todo, pura noxa continuata, é dicir, aburrido no decir desta ilustre estudosa monótono, temos, por contraste, a cantiga de amigo. A cantiga de amigo que vai cultivar Martín Codax, a cantiga de amigo que van cultivar unha boa cantidade de sograres que temos reunidos dentro dos cancioneiros, no que se adoita denominar cancioneiro de sograres galegos, e que é diametralmente oposta á cantiga de amigo. Que define a cantiga de amigo? A cantiga de amigo define, en primeiro lugar, o amor tamén, pero neste caso un amor que pode ser correspondido ou non. Uns protagonistas completamente diferentes que son a amiga, neste caso non é trovador, a amiga, unha doncela solteira, unha moza nova, que está namorada do que se denomina nos textos amigo. É unha natureza que enmarca ou na que se envolve este contexto desta situación amorosa, que pode ser a auga, que poden ser as flores do verde pino, que poden ser os cervos, e que teñen todos eles un profundo valor simbólico. Con frecuencia, esta poesía está, a través destes elementos simbólicos, cargada dun forte erotismo. Ademais, nas cantigas de amigo hai outros personaxes. Está a nai, están as irmás, están as amigas, están os elementos da natureza, como les dicía antes, entre eles as ondas do mar Negro. Como aquí imos falar nun segundo, créanme, nun segundo de Martín Codax, non lle seleccionei outra cantiga de Martín Codax, a partir da que puxen ao inicio, para ilustrar este texto, este xénero, senón que lles seleccionei unha cantiga fermosísima, probablemente unha das máis coñecidas, a famosa Levousa alba, levousa velida, de Pero Meoco. E se son capaz, vou tentar, non lla vou ler eu, senón que lla vai cantar Paulina Cheremusca. A ver se isto nos carga, que sempre é máis agradable de ver neste contexto que escoitarme a min propio.
Paulina Segre de Fondo decíades, e de aí esta imaxe, que o que nos está contando Pero Meogo é o encontro da Alba, é dicir, da moza nova, virse, co seu amigo, representado polo cervo, a Alba, é dicir, o mencer, cando ela vai lavar os cabelos na fonte fría. Aí simboliceides a auga, o cervo, falta a amiga, e o que nos está transmitindo Pero Meogo con estas delicadísimas palabras é a consumación do encontro amoroso no contexto da fertilidade da auga, usando esa metáfora que xa encontramos na poesía clásica e xa na Biblia do cervo como representación do home, da figura masculina. O último xénero que nos queda por tocar dos principais é a cantiga de escarnio. A cantiga de escarnio vou a definir con dúas palabras. Crítica mordaz de calquera tipo de individuo, situación e contexto. Non queda libre ninguén, non queda libre o rei, non queda libre o clero, non queda libre o médico, non queda libre a nobreza, non queda libre os trovadores, non quedan libres os xograres, non se salva ninguén desta voraz lingua, porque ademais é forte no seu uso, unha liberdade expresiva absolutamente total para criticar todo tipo de vicios, todo tipo de comportamentos. Vou ler un texto para mí delicioso de Fernando Esquío, que é unha sátira magnífica dirixida a unha abadesa. Bueno, xa digamos que a miniatura que acompaña indicativa en todo o tema en cuestión. E tamén neste caso voules facer xa unha paráfrase para non perder ningún tempo. Dille Fernando Esquío a esta abadesa, que por outra parte en algún texto di que era súa curmá. A vos, dona abadesa, de min, don Fernando Esquío, estas doas vos envío, porque sei que sodes esa dona que as merecedes, e que lle envía 4 carallos franceses, é dicir, 4 consoladores, e 2 para a prioresa. Xa que sodes amiga miña, non quero reparar en gastos, xa quero vos dar isto porque non teño outra cousa máis a man, máis de inmediata para darvos. 4 carallos de mesa que me deu unha burguesa, 2 e 2, é dicir, de 2 en 2, na súa baña, na súa protección. E pareceramos moi ben, pois levan cordóns, desenllos pares de collóns e agora volos darán. 4 carallos tan grandes como os dun burro, enfundados en corais, con que procuredes o vosso gozo. Por tanto, como les dicía, non hai transición entre esa delicada cantiga de Pero Meogo e este procá texto, se o queren denominar así, de Fernando Esquío, que é un trovador fantástico. Imos a Vigo, imos ao noso pergamiño Vindel. Que sabemos de Vigo, que sabemos do pergamiño Vindel na Idade Media? Moi pouco. Como nos explicou Anselmo, sabemos moi pouco, prácticamente non temos documentación. Ese os historiadores, e Anselmo, que é un gran historiador, non ten documentación. Os estudosos, digamos, da literatura temos ainda menos. No caso de Martín Codax temos un nome, non sabemos quen é Martín Codax. Podemos supoñer que cronolóxicamente se sitúa aproximadamente na segunda metade do século XIII, formando parte dese cancioneiro de xograres galegos que lle mencionei antes. Sabemos únicamente, esta é a maior certeza que temos, que cita 16 veces Vigo nos seus textos, nos seus poemas. Sabemos, ademais, que, xunto con Mendiño e con Xoán de Cangas, os 3 poetas da Ría de Vigo, puxo a Ría de Vigo no mapa, cantando probablemente algunha igrexa local. Veume fantástica a exposición de Anselmo,
porque esas igrexas coincide Xosé Antonio Souto Cabo, cito, relativamente ao santuario concreto que canta Martín Codax, non sabemos, e tal vez nunca saberemos, se a Igrexa de Vigo debemos estar detrás do Templo de Santa María, é dicir, se Martín Codax se referiu ao Templo de Santa María, aclara, cito, no espacio que hoxe ocupa a colexiata, ou, entón, a de Santiago Vello, integrado na zona do Arenal, da que conservamos a magnífica imaxe do Cristo Salvador de probable orixe compostelana. Por lo tanto, Martín Codax puido cantar, situar nese Vigo, que non é unha gran urbe, nalgúna, ou referirse nesas súas cantigas en que mestura a cantiga de Romaría, é dicir, situada nun santuario, e a cantiga mariña ou barcarola situada no ambiente do mar, ese canto ás ondas é esa pregunta que se fai continuamente: ai Deus, se virá o meu amigo? Por lo tanto, pode evocar algunha destas dúas igrexas, evidentemente, nesta ría de Vigo. As últimas investigacións, ademais, dannos algunha pista, e dannos algunha pista porque nos apuntan a que probablemente este Martín Codax, xunto cos trovadores que o rodean nese cancioneiro de populares galegos, puido formar parte ou estar no séquito dun gran nobre que tivo un papel fundamental na historia do Reino de Castela nos anos finais de Alfonso X e no reinado do seu sucesor. Mencionabades antes Sancho IV e poñer un asterisco. Ese gran señor é daqui, tivo o seu castelo no que son as ruínas actuais do Castelo da Lúa. Estou me referindo a Paigón Chariño, o almirante do mar, famoso almirante do mar de Sancho IV, pero que xa fora nomeado aínda en vida de Afonso X con ese cargo. Este almirante do mar foi un revoltoso de primeira orde, un político intrigante, un gran nobre, saído, non sabemos moi ben de onde, porque non temos constancia de que a súa familia tivese unha raizame nobre moi asentada, ni siquiera sabemos de onde ven ese Chariño, por exemplo, pero este Pai Gómez Chariño, que morreu na fronteira con Portugal porque xogaba a dobre banda, é dicir, servía a Deus e servía o Demos, sabía moi ben cales eran os seus intereses, que foi adiantado maior de Galicia e que probablemente estivo no bando dun dos irmáns de Alfonso X facéndolle a guerra ao propio monarca. Este Pai Gómez Chariño probablemente está detrás da reunión dese cancioneiro de Sobrares Galegos e podería estar detrás da elaboración do pergamiño vindeiro. Onde? No Morrazo? En Vigo? Non. Probablemente na corte do propio Sancho IV. E digo probablemente na corte do propio Sancho IV porque podíamos pensar na corte, no escritorio de Alfonso X, porque estou movéndome no terreo das hipótesis, porque os estudos paleográficos e os últimos estudos paleográficos e codicolóxicos do pergamiño vindeiro apuntan a un coidado extraordinario na composición dese manuscrito que o identifica claramente con algunha das mans e co tipo de escritura que caracteriza a algún dos amanuenses que participou na copia das cantigas, da elaboración das cantigas de Santa María. Por lo tanto, deixos aquí con este recordo deste mar de Vigo que lle debemos a Martín Codax, que importa pouco onde se elaborara, como digo, esa xoia, ese patrimonio xa da humanidade que é o pergamiño vindeiro e que de alguna maneira fai que as ondas do mar de Vigo e que a ría de Vigo
a cidade da oliva estea espallada e sexa coñecida en todo o mundo. Moitas gracias. Todos por vir e esperamos vernos pronto noutras actividades do Ateneo Atlántico. Moitas grazas a este luxo de conferenciantes e de música que estuvemos a